A Xunta de Galicia recoñece o talento da mocidade en diversos eidos a través destes premios que celebran este ano a súa primeira edición. A Lonxa de Ribeira foi o lugar elixido para a entrega dos galardóns. Ana Peleteiro, que vende proclamarse campeoa de España de triple salto, recollía o premio no eido do deporte. Acompañaban a outros 4 mozos talentosos. Cristian Vidal, distinguido na categoría de ciencia polo seu traballo no campo da química biolóxica e molecular. Paula Rodríguez, premio rural pola súa investigación sobre cunicultura. Jorge López, premiado no apartado de empresa tralo éxito das súas sneakers veganas exportadas a medio mundo. E Sara Donoso no eido da cultura e creación. Hoxe as oportunidades están aquí. E o éxito de Galicia dependerá que saibamos convencer a todos eses talentos presentes, pero tamén futuros, de que aquí en Galicia se vive mellor que en ningunha parte do mundo. Teñen a día de hoxe aquí máis facilidades e máis ferramentas para poder ser o que eles e elas queiran, sempre, sempre con toda a liberdade. O obxectivo da Xunta coa concesión destes premios, dotados cada un con 5.000 euros, é poñer en valor como exemplo a dedicación, a persistencia e a paixón que cada un dos premiados encarna na súa carreira profesional. Tras a entrega, os premiados participaron nun coloquio no que narraron as súas experiencias vitais ata chegar a onde están. Todos insistiron na importancia do esforzo e do traballo duro para conseguir o seu soño. Tamén aproveitaron para demandar máis apoio, especialmente no eido da investigación.